Vou vos contar a historia da tartaruga Tolola. A tartaruga Tolola vivía na isla da Cuncha ca súa nai, ca súas dúas irmás Lila e Lola e co seu irmán Marco. Un día, Lila e Lola decidiron ir en busca de comida por un extremo da praia, mentres polo outro ían Marco e Tolola dando un paseo. A marea arrastrou a Tolola ata unhas redes de pescar, onde quedou atrapada. Marco intentouna axudar e tirou con todas as súas forzas, pero non puido. E de súpeto chegou a gaivota Paca, que tiña moito antollo de tartaruga, e intentou comer a Marco, pero non puido, porque Marco era moi listo e meteuse debaixo dunha roca para que a gaivota non o comera. A gaivota, que non debía ser moi lista, meteu o peteiro debaixo da roca para ver se collía a Marco, e como non, ali quedou, co peteiro debaixo da roca. E así Marco non tiña por onde saír, porque a saída tapaba ya o seu peteiro. E mentres, Tolola seguía nas redes de pescar, e gritou para ver se alguén había, e nada. Uns minutos máis tarde, seguía gritando, ata que por fin, por outro extremo da praia, chegaron as súas dúas irmás, que sí, conseguiron sacala, pero todo iso en silencio, porque se a gaivota derase conta, estarían metidas nun bo problema. E como non, así pasou. A gaivota deuse conta, e dun chimpo sacou o peteiro de debaixo da roca e colleu a Lila dun bocado, meteuna no seu peteiro. Pero Marco, que agora sí tiña a saída libre, saiu e pegoulle un bo mordisco a gaivota Paca na pata. E así a gaivota, dun grito de moita dor, abriu a boca e Lila puido sair. Menos mal. Así, os 4 irmáns puderon ir a comer a casa, mentres a gaivota quedou coxa dunha pata. E ata aquí o meu conto.